Joder. Que ben. Sí, señor. Amanece, que bo día fai hoxe. Merda, xa teño que levantarme e hoxe non teño o meu coche. Oh, sol sorríeme dende o horizonte. Joder, menuda chea de garrafón que pillei onte. Pois voume levantar a almorzar, pegarme unha ducha das guapas. Doime a cabeza, doime as pernas, menuda resaca. Saio da casa e xa respiro aire puro. Hoxe non vou a currar nin de coña, que lle den por culo. Vou visitar as miñas plantas que cheiran mellor que as rosas. A miña dita cheira tanto a whisky que entre meu pai e tapas Coño, bos días, veciño, que pasa? Que tal estás? Menuda che pillaches onte, cajo no rapaz. Veña, vente comigo, amigo, meterlle un café con gotas. Escapa da cama, desgraciado, xa te estás calzando as botas. Que ben me senta un bo café de pota cunha pouca caña de ervas. Merda, cheguei tarde á estación e palmei o bus, que puta merda. Ta loquiño, veciño, ta loquiño. Mejiño, mejiño en España. Gracias pola caña, man. Que mala saña que tivo este tipo, que coño gaña, deixándome perdido colgado aquí na estación. E que carallo lle digo agora ao patrón? Que cabrón que me viu e se riu, deixándome con cara de cubito aquí pasando frío. Hostia, tío! Vaya cogollos máis guapos me gasto este ano. Son o puto amo, me vou facer de ouro, hermano. Tan guapa está que esta calidad se vende na rúa ata levo gramo. O igual paso e fumo mato da de goloso, e non llo digo a nadie. Que va, colleitas para ti, colleitas para min, 50 para extraperlo, 50 para compartir. E voume rir por non chorar, buscar moeda e chamar para avisar, buscar cabina e pensar que vou decir, que vou decir. Me cago na puta outra vez que teño que mentir. Porque hoxe estou que revento por todos lados. Fui tomar un café nun bar e lle metí 20 centavos. Traga, dous avances, premio especial, 150 euros para banca, nunca veñen mal. Busco un ouro no meu peto, vou á cabina que está máis preto, meto yo polo burato, e merda, fodeuse o aparato. O vello truco do peruco que che pego pau co papeluco, non lle fai falla sacarche faca nin trabuco. Mira ti que sorte que hoxe a sorte me persigue. Colleita, traga perras e agora unha carta con remite de Amsterdam do meu primo irmán. Esto cheira que mete medo. Os cans maderos deberon estar moi ciegos porque esto leva dentro demo. Media calada xa te mata, fumata blanca. Dios bendiga os holandeses e as súas plantas. Despois de cagarme en todo, de mirar varias veces nos petos, caí na conta de que era a última moeda que non tiña un peso. O seguinte paso foi ir sacar pasta un caixeiro e vai o cabrón e trágame a tarxeta. Tocoume o premio. Hoxe non é meu día, non oh, puta tecnoloxía mellor. Tiro pra casa outra vez e xa chamo dende lía vía. Así arranco, polo camiño botei un taqueo nun banco do parque e xusto parece un madero, vai e tríncame, me planto. Hoxe non é meu día, non oh, puta policía mellor. Cala unha boquiña, señor, acompáñeme á comisaría axiña. Máis lento que a Seguridade Social e que a cabeza xa de fume vou ao súper para ver se remato o meu disfrute por hoxe. Levo un día susa que non mo creo. Ponme un par de garimbas e unhos pellizcos nos huevos, porque esto desafía a realidade. Saio pola porta enfrente un kiosco novo de loterías. Hostia. Se cadra todavía non rematou o meu día. Ponme un rasqueigana da rana e se gana fágome cristiano. Un sete, dous setes, esto pinta ben, hermano. Como non, señora xente, non hai mal que por ben non veña. Polo menos poderei chamar por teléfono a quen seña. Pero as cousas non son sempre como ti te imaxinas. Cheguei a Maderolandia e caéronme unhas piñas. Resultou que o madero se quedara ca miña firma e que me odiaba porque lle taqueara varias veces na súa finca. E eso non era nada, tiña mil fotos de outras movidas miñas arquivadas e caeme un puro que te cagas. Unha multa por danos e prexuicios, 3.000 euros. Unha recua de multas de aparcamento, 3.600. Púxenme tonto con dereito, non quedei sin suplemento. Inxurias e desacato á autoridade, 400 euros. En total, 14.000 pavos que non tiña servicios á comunidade. Unha condena de 2 anos a sombras en ver a claridade. Me cago en Dios, que fixen eu para merecer esto? Encima non podo chamar ao traballo para dar un pretexto. Vou quedar sen curro seguro. Outro día cheguei tarde e o xefe púxoseme todo cazurro. Merda, merda, a quen vou a chamar para que me saque desta? Merda, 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 a quen vou a chamar para que me saque desta? Outro sete. Festa. Dios querido, facede sitio na iglesia porque penso ir todos os putos domingos. Dios existe. Encantado de conocerte. 20.000 machacas é un sinal bastante decente. Creo en ti. Esto hai que celebralo por todo alto. Avisa aos teus apóstolos, vou facer unha festa de infarto. Que veñan todos. A Virxe a Mula, os Reyes Magos. Que non falte ninguén porque hoxe aquí me nombran santo. Xa estou chamando aos meus colegas para que se vayan preparando. Que pasa, nilingos, que estás tramando? ¿Sabe usted con quién está hablando? Sí, hoxe hai unha festa no ceo, trae algo bo de contrabando. Ajá, con esas me ando. ¿No le llegaba este mentecato con el desacato pintando la mona en mi balado recién blanqueado? ¿Qué di? Que aún por riba metido en el contrabando. Pero que me dis? Eres Chuckleberry? Estásme puteando? Pasa manilingus, anda, que nos están esperando. Uy, a mí no me venga hablando en bilingüe, ¿oyó? Si quiere contactar con su amigo, no le queda otra que personarse personalmente aquí. Y se lo dice el cabo Ameneiro de la Guardia Civil. Mira, Meneiro non sabe donde se mete. Temos os Reyes Magos da nosa parte, un boleto cheo de billetes. Anda, diga unha cifra, marque vostede unha pauta. Canto vale a súa liberdade? Acepta un rasca e gana? Ya veo que os gusta la tangana. A ver, peludito, convence a tu amigo de que suelte la lana. Estou aquí detido, retido, metido no caldeiro. Non me dou un triste bocadillo, rata da Meneiro. Botáronme do curro e a ver como coño fago, porque teño que pagar un puro de 14.000 pavos. Trago saliva, tou sudando como un burro, porque teño unha resaca guapa pero non un duro. E me cago en todo, nin que tivera un mal de ollo. A ver que carallo fago agora pa sair do trullo. Tranquilo, Nilingo, xa estou cerca. Dille a Meneiro que non flipe e que che vaia facendo a merenda. Que prepare os papeis, aí che es caro, pero saes desta. Aínda nos quedan 6.000 pavos para irnos de festa. Pois aquí estamos, xente, no planeta Furancho, que ben facedes en sintonizarnos, escoitando as malandrosas. Hai un heavy máis local de absolutamente chorado. Raperos dabondo e punkeiros dabondo da vella Compostela. Buenas. Veño pagar os 14.000 da fianza do meu colega. Me parece muy bien. Lo malo es que la fianza va con IVA, champiñón. Hombre, claro que si lo hacemos con confianza, xa excusamos o IVA, eh? A confianza dá asco a Meneiro. Toma, toma. Muy ben. Gutiérrez, abre la cancela del peludo número 2. Ah, ahora voy. Que tal o bocadillo? Aínda che quedan 6.000, non? Shh, cala a boca, que aínda nos vai oír. Hasta nunca, Meneiro. Hasta logo. Hasta logo. Hala, chavales, que tengáis un buen botellón. Tenía que partirlle na cabeza a este cabrón. Gutiérrez, ¿qué estás haciendo con el dinero? Pues nada, contarlo y meterlo en la caja, mi cabo. No, hombre, no, eso es mejor meterlo en otro sitio. A puto otra vez, mi cabo. Gutiérrez, no las llames así.